Hoxe estamos celebrando un día moi importante aquí en Pontareas. Día de que? O entroido do enterro da sardiña, non? O que? O entroido, o enterro, o que? Da sardiña, do bacalao, do brande, E agora veño aquí na línea dende a lado dende Toutón e a ver que fai con isto. Eu quería tomar unha cerveza, pero non me deixan. Pero este bebe. Teño ácido úrico alto, pero bueno, non me importa, mijiña, non me importa. E ti, que fas aquí hoxe? Eu repartir hostias. Sí, pero no me di cuenta. Eso que le pregunto a tu hermano por ti siempre. Pasas pena? Moita, moita. Por que choras? Por a sardiña. Pero que lle pasa a sardiña? Era moi guapa, morreu. Hola, que tal? Moi ben, se nos deixaran acabar de cantar as coplas onte. Ai, ai, ai. Os do bloque, xa sabes como son. Teñen unha maneira de ser estes do bloque. Ai, Pepito, Pepito, que falta nos faz, Pepito. Ai, Pepito.
Tantos ollos moles manducatum mundi, o carus carus domine, tantos ollos moles manducatum mundi, misera omnis nobis, tutti religamos con bola de millón, e bola de pan, de porriño, e sardinas en una remate cada uno se merluza en morir. Chorar xa me queden hasta sin voz, pero a xente, en vez de chorar, baila. Baila aquí como encontramos a concelleira de Cultura Hortensia Bautista, que che encanta o Entroido como sempre. Sí, o Entroido para min é a festa mellor do ano. Bueno, contame que tal, así, vamos a evaluar como foron estas datas de Entroido este ano aquí en Pontareas. Pois este ano en Pontareas o Entroido estuvo espectacular. Mágoa da chuvia, porque senón pasaría a historia como o mellor Entroido de todos a historia de Pontareas. Non ides cobrar por non ler o testamento como é debido. Bueno, señor cardenal, non se pase vostede, Inda que sea cardenal, un enterro como máximo con 50 euros vai ben. 50 o que, ó?
Ti pensabas que nos poñíamos a cámara de mentira e poñíamos a gravar a xente? Non, e non era, e foi certo que non era verdade iso, non era. Aquí está.